Sobre un acantilado, en Foz, consérvase o único poboado escavado e musealizado na costa cantábrica, o Castro de Fazouro. O asentamento foi construído entre os séculos I e II nun lugar estratéxico, con espectaculares vistas sobre o mar, na punta do Castro, na parroquia de Fazouro. No xacemento duns 700 metros cadrados descubríronse 9 vivendas de estrutura cuadrangular, agás unha ovalada. É posible visitalo libremente e mesmo observalo dende un miradoiro. O acceso é doado, sitúase na baixada este da praia de Area Longa. A pé de excavación, un panel informativo facilita todos os datos para facer o percorrido. Polo seu indudable interese histórico e arqueolóxico, o Castro de Fazouro foi declarado ben de interese cultural, un referente para o coñecemento e a difusión da cultura castrexa.